todos. Apagamos os móviles, ou xa sabedes, en modo avión. Imos dar comenzo á terceira charla deste 14 ciclo de xornadas de información sociosanitaria de Outes. Despois de arreglar estes problemas técnicos, creo que sempre nos pon nerviosos a todos, hasta que isto non está solucionado. Moi ben, como sempre, e un día como hoxe, que xa yo comentei a varias persoas, esta vai a ser a conferencia dos valientes, porque co día que temos, bueno, a semana que levamos, co mes que levamos, pois acercarse hasta aquí para escoitar unha charla, pois hai que ser moi valiente para facelo. Pero bueno, creo que vai a valer a pena. Antes de facer a presentación do ponente, quero dar as gracias, como sempre, ao Concello de Outes, ao Centro Social, ao Centro de Saúde, a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, a Disbismur, a Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros, que nos fai o detalle que se vai a levar o ponente despois o explicamos, e a Asociación Cultural Terra de Outes, que, bueno, nos graban todas as conferencias e depois aparecerá en YouTube, te pasaremos toda a información e o que fagamos desde aquí. E, por suposto, a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago, que é a que nos dá o visto. Hoxe imos falar de factores de risco cardiovascular, que era o título inicial da charla, aínda que o Dr. Pose, que despois nos explicará o porqué, lle dou unha volta e nos vai a falar de algo parecido, pero que ten máis relación co envellecemento, ca saúde e como coidarse, non? Comentar en líneas xerais que esta será a 106 conferencia que fagamos aquí en Outes, en estos 24 anos que as levamos facendo, e que agradecer de verdad, porque o Dr. Antonio Poserreino, que é xefe de Servicio de Medicina Interna do CHUS, me consta que está, bueno, unha persoa moi ocupada, unha persoa que ten 1000 historias, agora sei unha cátedra de cronicidade, que despois no coloquio podremos falar dela. E, bueno, simplemente decir que el foi un dos membros do tribunal do meu doctorado, agradezo tamén profundamente que estuvera ali, e que hoxe nos vai a falar de factores de risco cardiovascular. Eu creo que, bueno, a xente, non sei se tuveche desa ocasión de coñecer xa por algún motivo ao Dr. Pose, pero veredes que se vai adaptar ao que queremos sempre en este tipo de charlas, que o linguaxe sea claro, sea conciso, que nos podamos levar todos 4 ou 5 ideas claras do que queremos manifestar en estas conferencias. Entonces, sin máis, agradecéndovos a todas e a todos, por suposto que estedes aquí hoxe, imos dar comenzo a conferencia co Dr. Pose. Se queres hablar de pé, se queres hablar sentado, por el estilo que... Bueno, antes de empezar, en primer lugar, gustaría agradecer a invitación do Dr. Ríos, que xa me invitou fai uns cuantos anos, pero lembro perfectamente. O Dr. Ríos que todo sabe, como ese nombre, por suposto, que non sei, en que é moi amigo desde fai moito tempo. Efectivamente, estuve no tribunal, pero xa nos conocíamos desde hai bastante tempo. En realidad, eu cambiei un pouco o título, pero ven sendo o mesmo, o que pasa é con un matiz. Díxeme máis ou menos o auditorio que iba a ter, e adaptei un pouquinho os factores de risco á edade, porque en realidad os factores de risco dependen moito das edades, non? Bueno, empezar por dicir que a población española está envellecendo moito. Bueno, de feito, sabedes que somos o segundo país do mundo en envellecemento, pero como comunidade estamos casi na cabeza, non? O índice de envellecemento de unha población mídese non só por as persoas maiores de 65 anos, senón por as persoas menores de 16 anos. De feito, é a relación entre os maiores de 65 e menores de 16. Bueno, o normal, para que unha sociedade se manteña, sería 100, quere decir, cada 100 chavales, 100 maiores de 65. Bueno, España ten un índice de envellecemento de 118. Galicia ten un índice de envellecemento de 192, quere decir, cada 100 chavales hai 192 persoas menores de 65 anos. Somos a comunidade máis bella de España? Non, somos a segunda. A primeira é Asturias, que ten nada menos que 210 persoas maiores
por cada 100 personas menores. Pero bueno, sexa como sexa, a verdade é que temos unha población moi envellecida. Eso é bo ou é malo? A verdade é que ninguén quer morrer de novo, pero tamén a ninguén lle gusta chegar vello, e que lle digan que é un vello. Esa é a realidade, non? Esa é unha contradición que nos persigue ao largo de toda a vida, pero a alternativa de morrer é facerse vello. Entonces, por tanto, é un bo camiño. Hai un artículo que se sabe publicado fai anos, no 2016, que decía que a mellor que veche na oportunidade, porque se fixe moitísima difusión deste artigo, que era que podemos envellecer hasta unha idade determinada. A partir, decía este artigo, a partir dos 115 anos non poderemos vivir máis anos. Mentira, sempre vivir 120 anos. Temos alguna persoa que pasou incluso dos 120 anos. 126, creo, anos era a persoa máis bella, quitando Matusalén, que na vida como de 300 anos, non? Por tanto, é moi posible que podamos vivir bastante máis de 116 anos. Pero o máis importante que hará é fundamentalmente a funcionalidade. Este podía ser eu cando tiña 30 anos. Este podo ser cando teña 87 anos. Bueno, evidentemente o físico, pois non hai que decir, pois teño máis arrugas, pero non teño moi mal aspecto, de feito estou sonriente. Por qué? Porque me manteño funcionalmente activo. Quere decir, hacerse vello non só ter moitos anos, sino perder a funcionalidade tanto física como psíquica. Esa é a clave do envellecemento. Por que envellecemos? Envellecemos porque, por factores genéticos, sabemos que as nosas células están programadas para nacer, pero tamén para morrer en un momento determinado. Factores xenéticos. Non podemos influir moito. De feito, sabedes que hai persoas que aos 50 anos parece que teñen 80 anos, e hai persoas que aos 80 anos parece que teñen 60 anos. Por qué? Bueno, moitas veces miras para os pais e ves que os pais se lle pasaba eso. Factores xenéticos. Despois está o ambiente. Que é o ambiente? O ambiente é o estilo de vida. Eso significa hábitos de vida sanos, a nutrición sana, non ter demasiado peso de obesidade, abuso de alcohol e de drogas, actividade física, todo eso son condicionantes que podes ambientar. Pero logo hai outro factor moi importante. Este factor son os procesos crónicos. Os procesos crónicos actúan como modulando o proceso de envellecemento. Quere decir que se tú tes a mala sorte, non a mala sorte, porque a partir dos 65 anos o 80% ten un problema crónico de saúde, pero se tes un problema crónico de saúde que vai mermando a nosa reserva fisiolóxica e facendo que nos facamos máis frágiles, en definitiva, que nos deterioremos funcionalmente. É dicir, envellecemos por un problema genético, pero tamén por un problema de ambiente. E, ademais, se temos a mala sorte ou a boa, porque eso significa que vamos a vivir moitos anos de ter un proceso crónico, pois vimos a irnos deteriorando máis rapidamente. O envellecemento, por lo tanto, está moi relacionado coa fragilidade. Por tanto, vivimos desarrollándonos, vivimos crecendo na pubertad, os adultos, e ao final acabamos con un deterioro funcional importante. Isto é o que hai que evitar, non tanto este, senón este. Se podemos chegar aos 90 así, perfecto. Por lo tanto, non se trata só de edad, sino que se trata de actividade, manterse activos. Fai moitos anos, no 99, no século pasado, que fora ao final, pero no século pasado, a Organización Mundial da Saúde xa se fixo eco desta inquietude, que era moi importante que, conforme envellezamos, que manteñamos unha actividade física e psíquica e a actividade social tamén importante. E iso fará que o proceso de envellecimento sea máis lento e moito mellor levado. Por tanto, xenética moi importante no proceso de envellecer, a xenética a veces é fundamental, pero hai uns factores ambientales que é o que vamos a tocar. Moitos deles son os factores de risco vascular, e por eso se vamos a tocar. A obesidade, o tabaco, as radiacións ultravioleta que tanto nos gusta tomar o sol, os factores de risco persoais e psicosociais, e como non, a dieta que está sempre presente en calquera enfermedade que falemos en cuestións sanitarias. Obesidade. Que viven máis, os gordos ou os delgados? Delgado.
por suposto que viven máis os 2 graus. Eu tiña unha paciente que tiña 102 anos cando morreu, que era a irmán de Castelao. A irmán de Castelao. A irmán de Castelao, aos 100 anos, dedicoume unha postal de felicitación, escrita por ela, de felicitación de seu puño de letra, cando ela tiña 100 anos eu cumplía, non me acordo ahora dos anos que cumplía, pero bueno, cando eu cumplía, mandoume unha felicitación. E sempre me dixo algo que me quedou grabado, dixeme, bueno, cambiaremos de novos, aos meus irmáns sempre dicían, meus pais sempre dicían, a toda a xente que viña a casa dicían, bueno, ti non tens moito problema con a maioría dos teus fillos, pero esta seguro que non chega a bella, porque sempre estuvo como un esqueleto. Morreu aos 102 anos, ca cabeza perfecta hasta os 100 anos. Por tanto, obesidade non vai ligada a maior longevidade, mais ben ao contrario. Cando o índice de masa corporal, que é dividir o peso por a superficie corporal, é maior de 25, pero sobre todo maior de 30, que define claramente a obesidade, aumenta a mortalidade. Igual que se estás moi delgado, tamén aumenta a mortalidade. O sea, é malo estar moi delgado, é malo estar moi gordo. Por tanto, termino medio. Tabaquismo. Podemos aplicar aquí o tabaquismo ao término medio? Fumar un par de pitillos? Que credes? Que pode ser bom? Pois non. Aquí non hai término medio. O tabaco hai que acabar con ele. Efectivamente, hai alguna patoloxía que disminuye co tabaco, pero non está justificado baixo o meu concepto, co mal que fai, non se pode, os beneficios que pode dar, desde logo, superan o perjuicio, sempre supera o beneficio no caso da tabaquilla, que pode evitar, por exemplo, a retrasar un pouco a demencia do deterioro senil, o Parkinson, pero olvidarse. Tabaco, cero, tolerancia cero. A pesar de que hai moitas persoas moi maiores que fuman ou que fumaban. Por exemplo, en Cuba había moitos fumadores e, sobre todo, tamén fumadores maiores que aguantaban moito tempo. Di esta señora que ten un corpo que lle dixo o médico que tiña un corpo de infarto e que entendiu que tiña un corpo perfecto, pero o que tiña é que lle podía dar un infarto en calquera momento. O tabaco, se se ve os efectos do tabaco, nada máis abrir o toro, se ve estes pulmóns, normalmente o pulmón é de color rosado. Bueno, pues o pulmón do fumador é este. Solamente abrir o tórax, e conste que hasta fai pouco había moitos persoas torácicas que fumaban. A verdad, non sei como se pode fumar despois de vir por casa, mas isto despois abres o pulmón, é como chicle, como chapapote. Quedan as manos aí pegadas porque se pega de alguna forma que non se pode quitar. Igual que se pega nos dentes tamén, pues eso moi parecido ocurre tamén aquí nos pulmóns. Por tanto, tabaco, tolerancia cero. Cero, factor de risco probablemente dos máis importantes, aunque afortunadamente está disminuindo moito a poboación que fuma, pero nos jóvenes hai un repunte, por iso que recordar que o tabaquismo mata. Então, diapositiva mostra o que ocorre fumando pouco, ligero, fumando moderadamente ou fumando moito. E aquí a mortalidade, o riesgo relativo. Conforme máis fumamos, máis risco de morrer. Claramente, é dicir, pero fumar un pouco é máis risco que non fumar. E isto é os fumadores que fumaban antes, o sea, que deixaron de fumar. Se fumaban moito, estaban aquí, se fumaban un pouco aquí, e se fumaban moderado aquí. Pero, como vedes, é bastante parecido deixar de fumar durante un tempo bastante parecido que non fumar. Estos son fumadores antigos. Fumadores antigos, vedes que ten un pouco máis de riesgo de non fumar nunca. Estes son fumadores que deixaron menos de 5 anos. Tenen un risco todavía alto. Hai menos de 5 anos que deixei de fumar. O risco todavía alto. De 5 a 10 anos, o risco disminuye. E máis de 10 anos, o risco prácticamente se establece. É dicir, que se deixas de fumar os 10, 15 anos, o organismo prácticamente como se non houberas fumado nunca. Temos moito tempo para deixar de fumar, pero hai que deixar canto antes. O sono. Bueno, fai moitos anos, as persoas da aristocracia, como os homes non tomaban o sol, as mulleres aristócratas non tomaban o sol. De feito, as venas que aparecen relatados en moitos escritos veíanse a través da piel, porque a piel era tan fina, tan blanca, que se veían perfectamente as venas. Decíase, ten sangre azul. Ten sangre azul, non é que tuvera sangre azul. O que pasa é que se lle vían as venas do blanco que estaba.
A radiación ultravioleta non mellora a piel. Pode mellorar algo a vitamina D activada? Pode ser. En Canarias hai moito déficit de vitamina D. En África, que están como chamizos, hai moito déficit de vitamina D. Por lo tanto, as radiacións ultravioleta non son tan boas para o corpo. Tabaco fora, sol tamén fora, polo menos, ese tueste que nos poñemos colorados como camaróns antes de acabar caendo a piel. Xa está claro que se che cae a piel é que non pode ser, non? Por definición, non? Hai un factor de risco que en realidad prácticamente non é só un factor de risco, sino que é unha enfermedad crónica metabólica moi importante que é, como sabedes, a diabetes. A diabetes hai dos tipos de diabetes, a diabetes de tipo 1 e a diabetes de tipo 2. A diabetes de tipo 2 é a auténtica epidemia do século XXI, moi relacionada coa obesidade, moi relacionada cos hábitos de vida que a dieta tamén. A diabetes, sin duda, favorece non só as complicacións macro e microvasculares, senón tamén o deterioro cognitivo. Pero cuidado, porque exagerar moito no cuidado da diabetes, e a mellor este non o debía dicir, pois pode ser que aumente a mortalidade. É dicir, como en todo, hai que facer un control, pero tampouco ser extremistas. Control, sempre sí, pero non ser tampouco demasiado riguroso. A diabetes mata de problemas cardiovasculares. Aquí, en esta diapositiva, o que se representa fundamentalmente é ver que os pacientes diabéticos que estarían deste lado, teñen máis enfermedade arterial, máis problemas de infarto, máis problemas de insuficiencia cardíaca, máis mortalidade, claramente. É dicir, ser diabético é unha pena porque realmente tes máis mortalidade. Se te controlas, disminuye, pero nunca chega a ser, salvo que o control sea moi bo, nunca chegas a ter tanto beneficio como se non tes diabetes. Mellor non a ter. Se a temos, controlar a dieta, disminuir o peso, facer moito ejercicio e tomar as medidas que nos deu o doutor Dios. Hipertensión. Sin duda, o factor de risco máis prevalente na nosa población, a hipertensión arterial, e a presión arterial alta. Bueno, a diapositiva, que non sei se ven moi ben, mostra que a partir dos 60 anos, máis ou menos, a presión arterial aumenta. Arriba, sabeis que a presión arterial ten dos componentes. A presión arterial máxima, que chamamos a sistólica, e a presión arterial diastólica. Por eso, se tes a presión alta, sí, pero que tes a máxima ou a mínima. Que credes que é peor? Ter a máxima ou ter a mínima alta? Yo creo que las dos. Las dos. Pero, cando nos hacemos maiores, a presión mínima baixa casi sempre. É dicir, cando nos facemos maiores, a que importa é esta, a hipertensión arterial sistólica. E por que ocurre isto? Porque significa que as nosas arterias van facendo vellas, duras, rígidas. Eso é moi difícil de tratar, pero ainda así sabemos que se trata o pronóstico mellor do amigo. Pero as persoas maiores de 65 anos, esta presión a la mínima casi non nos importa. Importa muchísimo máis. Sabemos desde fai anos, este é un estudio publicado xa en 2008, fai máis de 10 anos, que tratar a persoas maiores de 80 anos baixar a presión arterial beneficiales, porque disminuye un 30%, a terceira parte disminuye o risco de ter un ictus, un accidente vascular cerebral, de quedar, por exemplo, hemipléxico, quedar encamado ou morrer. Por tanto, está claro que incluso maiores de 70 anos hai que tratar a hipertensión arterial. Pero, contrario, se baixamos moito a presión arterial, non pode ser malo nas persoas non maiores. Bueno, este estudio fíxose para ver se baixar a presión arterial por baixo de 14 ou 140 de máxima era mellor que baixara demasiado por debaixo de 120. A sorpresa deste estudio foi que canto máis baixa, mellor. Incluso en persoas maiores, porque aquí había un 25, casi un 30% de persoas maiores de 75 anos, incluso nesas persoas baixar máis a tensión por debaixo de 140, incluso casi por debaixo de 120, era mellor. Por tanto, aquí, o que os decía antes de cuidado con alimentos, que se baixa de máis, produce hipoglucemias, e esas hipoglucemias son malas. Na hipertensión, o concepto cambia. Canto máis baixa, mellor en principio, non debería haber ningún problema. Dieta hiposódica, controlar o peso, actividade física, e tomar de novo os medicamentos que nos dé o doutor Dios, porque tamén aquí, se eres hipertenso, vas a ter que tomar medicamentos. Lípidos, o dichoso colesterol de toda a vida que nos acompaña sempre.
Tamén desde fai moitos anos sabemos que ter o colesterol por riba de 200 miligramos de decilitro tens máis risco de ter problemas coronarios e problemas vasculares cerebrales, pero sobre todo problemas coronarios, moi importantes os problemas coronarios o colesterol. E eso ocurre a partir de aquí, a partir de 200, como vedes, a partir de 200 claramente aumenta o risco de ter un problema coronario, cardiopatía isquémica. Por eso sabemos que na poboación, toda a poboación debería ter colesterol por debaixo de 200, o cual non conseguimos, por suposto. Por que tan malo o colesterol? Bueno, non todo o colesterol é tan malo, pero hai unha parte, casi sempre os malos son máis. Efectivamente, no caso do colesterol tamén, o colesterol máis importante é o LDL, que é un colesterol malo. Por que é malo? Porque se deposita nas arterias. Ao depositarse nas arterias, obstruye as tuberías e se producen problemas isquémicos por falta de riego. No corazón, un infarto, no cerebro pode producirse mitos tamén por falta de riego cerebral. Bueno, todo ocurre por culpa deste protagonista, o LDL colesterol. O colesterol transportado por un tipo de proteínas que fai que se transfite nas paredes das arterias. Bueno, o noso organismo, que é moi sabio, ten un auténtico laboratorio que é o fígado. O fígado produce a maior parte do colesterol que temos, pero tamén o capta e o vai sacando da circulación cando lle sobra o fígado. Eso fai gracias a uns receptores que ten na superficie celular. Entón, cando o colesterol está moi alto, o fígado expresa máis receptores, capta estas bolitas que son o LDL, metes para dentro e machacas. É o que fai. O problema é que cada vez que fai eso, e cada vez que o receptor se une e mete para dentro a partícula, o organismo liquida o LDL, pero tamén liquida a partícula que o captou, é dicir, o receptor. Bueno, entonces a alguén se lle ocurriu que si bloqueábamos a destrucción desta partícula, deste receptor, e seguíase expresando moito na superficie, seguiría captando moito colesterol e, por lo tanto, o colesterol vai salir. E o paciente viviría moitísimos máis anos, porque non teria problema. Isto é a base dos novos medicamentos que ahora se chaman anti-PCSK9, porque antagonizan a acción xusto de esta proteína que elimina este receptor. De forma que, cantos máis receptores, máis colesterol atrapado no fígado, máis se vai da circulación e mellor están máis limpias as arterias. Bueno, pois hai uns cuantos anos xa que se está traballando tanto nisto que se está descubrindo unha vacuna para tratar o colesterol. Parece bastante curioso unha vacuna para tratar o colesterol, pero que xa houve intentos para facer unha vacuna para tratar a hipertensión. A vacuna de colesterol precisamente ataca esta proteína que destruye este receptor. Bueno, pois fixemos experimentos con esta vacuna e veuse, fijadevos, isto en azul corresponde ao colesterol que tiñan antes. Este é o colesterol malo, o LDL colesterol. Este é o colesterol total, as lipoproteínas que os transportan. Pero fijarse no colesterol malo. Isto é antes da vacuna, en azul, e despois da vacuna en encarnado. Claramente, o colesterol malo disminuía de unha forma moi significativa. É dicir, que en un futuro próximo, probablemente non só teñamos medicamentos que hai que poñer cada 15 días ou cada mes, que se poden inyectar, que disminuye moitísimo o colesterol, sino que con unha vacuna, que a mellor hai que poñer 3 ou 4 veces, non se poñen as vacunas, pero con eso, igual temos solucionado o problema de colesterol. Por tanto, neste sentido, hai moitos avances tamén. Falamos do colesterol, falamos da hipertensión, falamos da obesidade, falamos da diabetes, falamos do tabaco. Bueno, e por que non falamos das cousas boas, da alimentación? Bueno, indudablemente que a alimentación, xunto con exercicio físico, os cambios de estilo de vida, é un dos factores protectores máis importantes, non só dos problemas cardiovasculares, senón en xeral de ter unha vida máis longa e de mellor calidade. Fai exactamente 10 anos, fíxose este experimento publicado en Science. Science é probablemente a revista do mundo, a revista científica que ten maior impacto, non só a nivel de medicina, sino a nivel de ciencias, en xeral. Bueno, o experimento fíxose con un tipo de mono que se chama mono rhesus. O mono rhesus é o mono con que se descubriu un grupo sanguíneo, sabedes que sempre que dice que grupo tes A positivo, B negativo.
pois positivo ou negativo é o RH. E descubrirse grazas a estos monos, monorresos. Bueno, estos monos viven en libertade aproximadamente 42 anos. Eso é a esperanza de vida que teñen os monos. Se os metemos en saunas máis ou menos grandes ou pequenas, poden vivir 27, 28 anos. Viven menos. Fíxose un experimento que consistía en cando estes monos tiñan entre 7 e 14 anos, a un grupo deles restringíase a dieta a un 70%. É dicir, que se a ti a un grupo lle dábamos todo, o 100%, e a outro dábamos só o 70%, todos os días. Todos os días unha dieta un pouco restringida. E ver que ocurría ao cabo dos anos. Bueno, para non martirizar os monos, 2 días a semana deixaballe unha dieta libre. Sábados e domingos. Ben, que ocorre con estes monos? Pois, esta é unha foto dun deles, aos 27 anos, esta é a foto do outro grupo. Este é o grupo que se lle facía a dieta restrictiva, este é o grupo que se lle facía a dieta ad libitum, que tomar, que comer o que se lle dá gana. Incluso non só se lle daba 100%, sino que se quería máis, se lle daba máis. Cal parece máis bello, este ou este? Indudablemente este, non? Caise o pelo, tiña moita máis artrosis, como decir, tiña máis cancros, morrían antes, tiña máis diabetes, tiñan claramente máis patoloxía e ademais claramente eran máis vellos. É dicir, que a dieta restrictiva, levantarse da mesa todos os días con un pouco de fame, é bo. Eso de que decían, se te levantas da mesa con un poquinho de fame, moito mellor. Se te levantas cheo, mala cousa. Bueno, pois efectivamente é así. Pois, daquela dieta non demasiado calórica, hai que consumir o que realmente gastamos, unha dieta moi basada en frutas, vegetais e hortalizas, e peixe frente a carne, unha dieta que debe ser mantida desde pequeno hasta a edade media da vida e tamén despois para poder chegar a ser maiores. Bueno, un día ou 2 a semana podemos pasar, pero a clave está en que o sentir de cada día de facer unha dieta restrictiva. É sempre con un exercicio físico adecuado e mantido ao largo da nosa vida, desde o principio hasta o final. Das dietas, pois gustaríame decir un detalle sobre algo, un aspecto moi importante da dieta que sempre lle tuvemos moita rabia, que son as grasas, non? Sempre se dixo, as grasas son moi malas para o corpo. As grasas de orixe animal, sobre todo as grasas saturadas. Bueno, efectivamente, fixose eso durante moito tempo, que as grasas de orixe animal, que son as grasas saturadas, eran moi malas, pero nos últimos estudios parece que non son tan malas as grasas saturadas. De feito, as que son claramente malas son as que chamamos as grasas trans. Esas son as grasas que van nos pastéis, que tanto nos gustan, nos croissants, que tanto nos gustan, esos azúcares refinados que levan esos pastéis, que además azúcares levan grasa dese tipo, grasa trans. Esa grasa o organismo non é capaz de metabolizarla, vai depositando nas arterias e produce moita aterosclerosis e aterosclerosis. Por tanto, a grasa trans, a esta grasa elaborada, grasa fabricada artificialmente, é mala para o corpo tamén por os problemas que ten de saúde. Pero, de todas formas, acostumbrarse desde pequeno a tomar pouca grasa na dieta, grasa de orixe animal, é bo. A grasa saturada é a que hai, sobre todo, nas carnes de orixe animal, mentres que a grasa insaturada é a que hai no peixe. Pois a grasa do peixe é boa, a grasa de orixe animal nas carnes roxas non é tan boa. Xa sabedes que ademais ten outros problemas, pero ese, en concreto, teño, como temos en Galicia, un sitio estéreo para tomar peixe, moito mellor tomar peixe que tomar carne, non? Carne, 1 ou 2 días a semana, eso sería suficiente. Bueno, antes era o que se podía tomar, cando non se éramos novos, 1 ou 2 días a semana, con moita sorte. Hoxe en día podes tomar todos os días, pero non se debe, precisamente porque se pode non se debe. Bueno, este traballo que mostraba é que se desde pequenos facemos unha restricción da grasa na dieta, chegamos a ter menos diabetes. Estes son as persoas
que co tempo as que se facía un control intensivo da dieta, estes que non se facía un control intensivo, e os que non se facía control intensivo facíanse moito máis diabéticos e tiña máis problemas cardiovasculares que aqueles que se facían un control da grasa na dieta. Por tanto, reducir a grasa na dieta nos rapaces é bo para que os maiores, primeiro, non engorden, e ademais non desarrollen problemas metabólicos e non desarrollen diabetes. Hai un estudio, que ademais é un estudio feito aquí en España, bueno, no que todavía é España, que non sabemos seguirá sendo, en Cataluña completamente, que facían unha dieta, había xente que deixaban a dieta, facer a dieta que estaban facendo habitualmente, e a outra xente se dicía, hai que facer unha dieta mediterránea, pasaban vegetais, frutas, pescado, peixe, e evitar a carne, e evitar as grasas, evitar moitos azúcares. Ben, e ademais, ademais disso, obligábase a tomar moitas noces, como 30 gramos ao día, que non pasaban, vos sabedes, e 1 litro de aceite por persoa a semana. 1 litro de aceite de oliva extra virgen. Bueno, pois que se dice? Que tomar unha dieta mediterránea, isto era a dieta control, os que non facían dieta, morrían máis, tiñan máis problemas coronarios, os que facían a dieta mediterránea tiñan menos problemas, e os que, ademais de facer a dieta mediterránea, tomaban ou ben aceite de oliva, ou ben 30 gramos de frutos secos ao día, tiñan menos mortalidade. É dicir, enriquecer a dieta con aceite de oliva virgen extra ou con noces, temos moitas, pois aporta moito beneficio desde o punto de vista cardiovascular. Incluso tamén a incidencia de arritmias no corazón. Recordade que 1 litro de aceite por semana, que é bastante aceite para unha persona, ou 30 gramos de frutos secos ao día. E se queredes, medio litro de aceite e 15 gramos de noces ao día. Pero, importante. Bueno, que é mellor? Facer dieta ou facer ejercicio? Que credes que é mellor? As dúas cousas. Bien, se tuviéramos que decir que é mellor, que diríades que é mellor? Facer dieta ou facer ejercicio? Ejercicio para el que tiene fuerza de voluntad. Exacto, sí, bueno. Pero se faz ejercicio é mellor que facer dieta. Por qué? Porque facer ejercicio significa non só que comes menos, é que consumes o que comes, é que traballas, é que faz energía, e o corpo estáse exercitando. Se faz dieta, ao mellor estás quieto todo o día, evidentemente o corpo non vai estar igual. A calidade de vida nunca vai a ser igual. Por tanto, é mellor facer exercicio que facer dieta, pero moito mellor que o que demostra este artigo, é poder facer as dúas cousas. Dieta é boa, exercicio é mellor, dieta e exercicio é boa. Por tanto, un pouco de dieta e un pouco de exercicio. Bueno, estamos a rematando. Pero vamos a chegar a un punto importante que temos no noso medio, que é que a maioría da xente maior, de 65 a 80 anos, está polimedicada, está tomando moitísimas medicinas, non? Moitísimas, 5, 6, 7, 8, 9, 10...